A moda lucense volve á pasarela. De deseñadores e 15 artesáns pasearán este venres na capital as últimas novidades nunha gala que leva por nome Enfiando. A Asociación de Creadores de Moda Lucense organizan por primeira vez o evento con apoio da Deputación e Concello. Responsables do colectivo posaron na súa presentación no Centrat xunto a participantes e colaboradores con algúns dos modelos que sairán ese día a pasarela. Este año queremos presentar una pasarela muy profesional, que no haya mejor tanta variedades ni tanto formato espectáculo, pero y que se refleje tal como es las pasarelas de hoy en día a nivel nacional e internacional. Unha década dun proxecto que naceu por iniciativa pública. A Deputación de Lugo, que foi creadora e impulsora nun primeiro momento desta Gala da Moda, cando comenzaba fai 10 anos, hoxe sigue contribuindo, facémolo de xeito económico para que esta asociación de creadores na moda lucense pois poda continuar adiante mostrando os seus traballos. Para dar a coñecer un patrimonio cultural máis. Temos que ir asumindo esas competencias dentro destos eidos para alcanzar algún día ser tamén famosos e coñecidos por esta moda, deseño e artesanía de Lugo, que é moita e moi variada e boa. A gala estará presentada nesta ocasión pola actriz galega Marta Doviro e terá lugar no salón dun dos nosos emblemas, o Círculo das Artes. No es la primera vez que lo hacen ahí, otros años se hizo con mucho éxito, creo que este año tienen una planificación distinta, pero me imagino que será igual de brillante. Os que tamén terán a ocasión de brillar son os deseños máis frescos. 5 deseñadores noveis recén saídos de escolas e facultades de moda amosarán as súas edicións na que será a súa primeira pasarela. Dar más peso y que hay nueva gente que está intentando abrirse el camino en una industria tan difícil y tan complicada como es la de la moda. Abrindo industria, enfiando a moda lucense. Esa será a mensaxe desta 10ª edición.